feira e todo, pero así llegué a pero os alcohólicos están ben cerca aí. Pero, bueno, xeios menos, claro. E mandanllos cortar, e non fan caso. Non, non, son grandes. Eu non sei máis que o que dixo a Vestal e máis o Nacho que veo, con él, que era un ingeniero. E nosotros vamos a avisar. O que non queira, nosotros ou vemos, ou se vemos intención que van limpar ou tal, entonces va. Pero se non, Ben, pero non lle fan caso. nos escribimos e... Escribimos. Porque tiven biche, ali marino, que non teña 50 metros, e avisouno, e non fixo caso, e dixo, bueno, pois agora a capa. Pero non rixe, e dixo, a mí nadie me dixo nada. Vamos, chamouno e preguntou, que dixo, non sabe, non me dixo. E dixo, biche algo, que? E dixo, non sei nada, nin pola reja, nin a mí nadie me dixo nada. Pero non, Porque Pedro ten aí os pinos ali ben cerca na pero reja. non é, a Giuseppe é o mismo. É o mismo que me A faz. facer oídos sordos, o que... Pero, bueno, iso que é unha multa, pois, E depois, cando veñamos, multa pagamos. exatamente. Ese naido empeza a limpar logo ali que te digo eu. Se ves, pouco lhes costa subir e... Multa é o Porque caralho. eu tiño limpo, pero ali por haber unha balada para ali tiño que sacar tamén. Estás grabando? Will you go